Boas expresadas a xente que estudamos en centros educativos galegos. Estudamos as Irmás Irmandades da Fala. Para que non as coñeza, foi unha organización nacionalista galega que desenvolveu a súa actividade entre 1916 e 1931. Ramón Cabanillas, Antonio Noriega, Vicente Risco, Otero Pedrallo, eses nomes son coñecidos, pero é que non había mulleres. Oíches falar algunha vez da sección femenina das Irmandades? Micaela Chama Cineira nace en Viveiro no 1892, pero emigra ca súa familia a Habana. Por eso, o mellor non a coñeces. Pero se che digo que é a muller de Antón Vilar Ponte, un dos fundadores das Irmandades da Fala, coñecense na Habana, na Sociedade Gallega para a Declamación de Rosalía de Castro, onde ela comeza a formar parte do movimento galeguista. En 1910, ela e a súa familia voltan para Galicia, asentándose en Ortigueira. Despois de casar con Vilar Ponte, ambos loitan por un objetivo común, a defensa da nosa lingua, do galego. No acto fundacional das Irmandades da Fala, o 18 de maio de 1916, foi a única muller que estivo presente e, ademais, considérase unha das primeiras mulleres que se compromete co nacionalismo galego. Pregunta importante. Cando xorde a sección femenina das Irmandades da Fala? Todo comezou cunha colecta entre 1917 e 1918 para poder financiar a bandeira da sección das Irmandades da Fala da Coruña, a través de A Nosa Terra. Entre outras, nela participaron Eudoxia Álvarez e María Luisa Cabanillas, que igual dito así, pois non nos di moito, pero se vos decimos que foron a muller e a filla de Ramón Cabanillas, así sí que vos sonan. Tras esta colecta, en agosto de 1918, créase a sección femenina das Irmandades da Fala, que, segundo A Nosa Terra, contou con máis de 200 socias. Micaela, de feito, foi a primeira conselleira da sección. Que era o que facía exactamente a sección femenina das Irmandades da Fala? Pois ben, editaba a súa propia propaganda. Recollía información sobre a situación laboral das mulleres galegas e interesábase polos centros galegos pola protección á muller emigrada e, ademais, colaboraban no boletín A Nosa Terra. Evidentemente, non se coñecen. Eso é porque o seu papel cara ao público era limitado, se o comparamos sempre co papel que tiñan os homes. Todo isto, a pesar de que no programa das Irmandades da Fala de 1918 recollían a loita pola igualdade dos dereitos da muller no punto 5 dos obxectivos para Galicia. Como sabedes, iso sempre queda moi ben no papel, como sempre. Ata aquí a historia de Micaela Chao e a da sección femenina das Irmandades da Fala. Esperamos que vos gustase e vémonos no próximo vídeo. Chao!